do espacio que chegou aquí. Doraemon e os deuses do vento. É o gato do espacio que chegou aquí e pode facer realidade todos os teus soños. Robots e máquinas voadoras pode crear. Son desexo terás que pedir o gato cósmico. Casco Todos voador. os nenos corren tras del, buscando a ilusión, gañamos con él. Doraemon ten un peto máxico, é o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un peto máxico, é o gato do espacio que chegou aquí.